Hoxe, 21 de marzo, Día Mundial da Poesía, desde a Deputación de Pontevedra percorremos simbólicamente o mundo para celebrar as poetas feministas da historia que foron reivindicando a igualdade desde a escrita. E facémolo da man de 4 grandes autoras galegas herdeiras desas referentes que unimos baixo o icónico verso Nos tamén navegar. Escoitamos as voces de María Xosé Queizán, Yolanda Castaño, Dores Tembrás e Chus Pato. Vela, señor, plena de nobreza, ledicia e sentil falar. En cobras quero te dirixir porque en vos está a alegría e a graza e todo ben que se queira nunha señor pedir. E a chave da prisión é a súa lingua, pero a súa lingua está enrolada alrededor do meu desexo e o meu desexo eles non o poden dirixir. Son unha muller. Eles creen que posúen a miña liberdade e eu deixo que o crean. E acontezo. Para reconocer en la sed mi emblema, para significar el único sueño, para no sustentarme nunca de nuevo en el amor. He sido toda ofrenda, un puro errar de loba en el bosque, en la noche de los cuerpos, para decir la palabra inocente. Intempestiva, serse intempestiva, edomea la furia na procura da froita madura. Intemperiome, moitísimas grazas. Neste Día Mundial da Poesía reivindicamos as poetas galegas, mulleres con voz propia, que están sendo a verdadeira revolución da nova cultura galega.